Mañá é 1 de novembro, así que é o momento de lembrarse dos que xa non están. Toca ir ao cemiterio a decentar as tumbas e, por suposto, mercar flores. As florerías son estes días un ir e vir de xente na procura dun ramiño ou dun centro para acompañar a súa visita aos Campos Santos. Nalgunhas localidades da nosa contorna organízanse dende hai varios anos mercados das flores, que condensan nun só punto a ampla e variada oferta do sector por estas datas. É o caso de Cambados, que por cuarto ano consecutivo aglutina no Salón Peña a máis dunha vintena de florerías, entre o máis demandado, como manda a tradición, a rosa e o crisantemo. Os vendedores, polo de agora, satisfeitos coas vendas. Hai xente que lle gusta máis a rosa, hai xente que lle gusta máis a flor tradicional de difuntos, depende. Este ano que non hai o pompón grande, estáse a xente queixando porque non se dou ben. Este ano moita xente como non xa non puxeron o pompón grande. O que máis se vende é rosa roja. É o que máis se vende. Bueno, hai un pouco de todo, hai xente que lle gusta a flor boa e hai xente que o crisantemo de sempre. Home, moita rosa tamén, Sí, moita rosa. Véndese de todo un pouco, pero bueno, máis ben este ano foi a flor solta ca ao mellor de centro, pero bueno, foise vendendo ben, non houve mal. Entre os que botan unha ollada topamos a moita xente coas mans cheas de flores. A diversidade de produto e os prezos xeitosos seduciron hoxe a moitos neste mercado. A isto, segundo nos contan, hai que engadir o sentimento que se lle pon a estas compras de defuntos. Un centriño. Teño ganas de un centriño e, bueno, como ademais é algo moi sentimental, pois estou mirando, porque quero poñerlle cariño ao centro, entón, pois eso. Bueno, comprei unhas clavelinas blancas e vou mirar máis. No cementerio hai para poñer flores e para poñer centro. Aquí o que mellor nos sacar é o que máis... De precio ben, máis ou menos como todos os anos. En estas fechas son sempre máis caras as flores, pero bueno. E como manda a tradición, entre os que compran atopamos a moitos curiosos que veñen mirar. O formato desta feira, que hai a quen lle lembra unha exposición, atraeu ata o Salón Peña a máis de un. Nos vimos máis ben por curiosidade, por mirar o que hai, porque a muller ten flores, ela planta de flores, e entonces ten casi por todo o ano, e por estes días tamén ten, entonces vimos máis ben por curiosidade, por comprar non. O mercado Boto Andaronte prolongarase ata mañá ao mediodía.